Hoxe ven a pintar a mona a Land Rover, a gañadora do bote máis grande de pasapalabra, Rosa Rodríguez! Oye, que ao final é o aplauso, é a ovación da túa xente, Creo verdad? que é máis grande que recibín. Que bonito, oye, que bonito público temos, moitas gracias. Ven por allí, ven por allí. Que tal, como estás? Aquí. Moi ben, con moita ilusión de estar aquí, a verdade? Canto hai que ganache xa? Pois Que xa... ganache na realidad, porque esos programas mes. votanse o mismo día, non, votanse... Non, hai outro un... día. Neste caso houve 2 semanas. O sea, hai un mes. Entón, Queres un mes, exactamente un mes. Hai un mes que que... 23, non sei que día é. Oxe, 20... Estou nunha Oxe, realidade 23. paralela, dende que gañei, a verdade. Oxe, 23, pois isto foi o 20 de xaneiro. Hai un mes que eres millonaria. Sí. Bueno, ainda non o sou. Buah, todo... Oficialmente, porque ese dinero... non cobrache ainda? Non, eso vai tardar. Ti sabes como vai a tele? Eso vai tardar, dixeronme uns meses. Falo eu con Antena 3. Que aínda me deben cartos a mí, me parece. Pois aínda non... Oficialmente non teño ese dinero na conta, pero... Feliz Vamos igualmente. quitar de encima o tema dos cartos, que é o menos... o bote máis grande da historia do programa, 2.716.000 euros. Exactamente. 2.716.000 euros, dos cales vas cobrar prácticamente 1,5 millón, creo, non? Si, eu non fixen a conta, pero xa moita xente, ese mesmo día no plató, alguén xa me fixera a conta. A ti vai che quedar como 1,5 millón. 1,5 millón, máis ou menos. Vale. Porque o outro vai para facer plazas de aparcamiento do hospital. Ojalá. Ojalá. Sí, a ver. E agora me ven a min á cabeza. E tú poderías vivir o que che queda de vida con ese 1,5 millón? Tú chegache a pensar eso ou non? Cheguei a pensar, sí. Claro, que eu non sei. A verdade é que non teño nin idea. Eu penso que se administras Tú cantos ben... anos tes? 32. 32. Quedame moita vida por diante. Eu non sei se chega. Moita non. A ver... Quedache 70. Espero. 70 bueno, anos. Non, Divide, mon, divide aí. 40... Divide 1,5 millón entre 70 anos, a ver canto dá. Se gastas, eu saquei a mirache. a conta. Porque vin, o mesmo día que eu ganara o bote, alguén en Canadá ou algo así, gañara 1 millón de dólares na lotería canadiense. Ela escollera que lle pagaran 50.000 dólares o ano, en vez do millón completo. En vez de cobrar 1 millón, quixo cobrar 50.000 o ano. E dáballe para non sei canto era. Canto lle queda, mon? 21.428. 21.000 o ano? Sí. Claro, non é moito, non? Non che dá, Podes levar unha vida modesta sen preocuparte por merece pena vivir traballar. menos. Tamén. Vivir a mitad. 30 anos. Vivir a tope, pero menos anos. Tamén é unha opción. Un amigo meu sempre di algo que me encanta, que di: a vida só é unha, pero se a vives ben, é suficiente. É suficiente, exacto. E tampouco hai que tolear de vivir. Eu que digo, isto pregunto moita xente, eu non penso, non sei o que me espera na vida, non? Pero tampouco teño ilusión de facerme unha persoa destas que viven con moitísimo luxo. Eu quero ter a mesma vida máis ou menos que tiña, máis tranquila, pero con eso sí que creo que 1,5 millón dame para... Dicía yo antes con Mon, e era medio broma, pero é verdad. Así, quer decir, podes ganar 1 millón na tua vida, pode ser que traballando moito ou cunha lotería podes ganar 1 millón, pero que aforralo, telo aforrado xunto nunha conta 1,5 millón, por moito que traballes, por moita sorte que é moi difícil. Entonces, eu entendo que o que distía iso, que tes unha tranquilidade de, sobre todo, que eu creo que non de luxo, senón, se me pasa algo a min ou aos meus, sobre todo a eu miña podo familia. Exacto.
para axudarte. Exacto. Esa era o que eu tiña na cabeza cando decidín. Primeiro foi a decisión de prepararme para participar, e logo ti cando vas vendo que che gusta, que podes dedicarlle tempo, que o mellor podes chegar a loitar polo bote, pois esa era a ilusión. Canto estudiabas cada día? Que foron 5 anos en total, 5 anos? 5 anos, estive en un ano participando, pero 3 anos e medio estudando antes. E a máis ou menos cantas horas? Entón, eu tive en temporadas de estar 12 horas o último ano antes de participar, que eu xa fixera o casting e dicía eu quero gañar o bote, tiña días de estar 12 horas no ordenador, ou estudaba moito camiñando, entón era todo o tempo... Iso ten que ser moi difícil. O sea, un ano antes de ir ao concurso... Non, 3 anos antes de ir ao concurso... 3 anos antes de ir ao concurso, estar 12 ou 10 horas cada día estudiando sin ter ido ao concurso. Sen saber se che van chamar. Porque eu estiven 2 anos sen facer o casting, é dicir, ninguén sabía que eu existía. Eso é unha... Sí, foi... Que agora o penso, mellor o verbalizalo, digo, non estaba moi ben da cabeza. Bueno, tu fixeche unha aposta, non? Fixen unha aposta, exactamente. Ti que estudiaxe literatura ou eu estudei filoloxía inglesa. Filoloxía inglesa. Sí. E, de feito, a decisión miña foi porque na pandemia quedara sen traballo e moita xente dicíame, pero preparan unhas oposicións. Eu, nun momento, dixen, podo preparar unhas oposicións... Pero pensa máis preparar para esa palabra que oposición. Sí, pero eu pensaba... Levar as mismas horas. Claro. Hai que levar as mismas horas. Eu pensaba, se fago unhas oposicións, canta xente teño en competencia, con canta xente teño que competir. Se eu preparo moi ben para esa palabra, realmente xente que lle dedique tanto tempo a prepararse non hai tanta. Entón, se chego a ser moi boa, pois non teño tanta competencia. Foi o razonamento que fixen. Mira, fálame de Rosa, o sea, porque había xente que eu falaba con ela e me dicía, pero é galega? E dice, pues claro. Sí. Ela, non sei se naciche en Argentina. Eu nací en Argentina, pero o meu pai é... Naciche en Buenos Aires? En Quilmes, Buenos Aires. En Quilmes, verdad, en Quilmes. Como a cervexa. Naciche en Quilmes, pero teus pais son galegos? Como é exactamente? O meu pai é galego. De onde é o meu pai da zona de Muxía, eu en Boallo, Vimianzo, toda esa zona, é a súa familia materna. Teu pai naceu aí? Exacto, pero cando nos 62 marcharon para Argentina coa familia da súa nai. Vale, pero marchou solteiro, xa marchou con túa nai? Non, a miña nai é de Argentina. Vale, túa nai é argentina. Sí, exacto. Vale. El foi cando tiña 3 anos, sí, 3 anos. Vale, tú naciche en Buenos Aires, en Quilmes, eles coñeceronse xa en Argentina, se tives a meu pai, ele é galego, pero é o máis argentino da familia. El que fixo ali? El tiña unha pizzería. Ah, sí? Por eso fixose ahora tamén que eu dixenlle a miña nai no programa se tiña pizza no congelador, era porque el tiña unha pizzería, entón temos esa tradición na familia. Pero el montou unha pizzería porque sabía algo de pizza aquí de Galicia? Tiña os seus tíos, ali montaron unha pizzería, el empezou a traballar con eles, e logo foi crecendo, aprendendo, e montouse a súa propia. E ti naces ali? Eu nacen ali. E volvedes con 7 anos, ti? Cando eu tiña 7 anos, por que volvedes? Pois el tiña a súa familia aquí, veu unha oportunidade, Argentina tamén estaba aí nunha época que non era a mellor, sobre todo económicamente, pero somos 4 irmáns. El veu unha oportunidade aquí de que... Tú cal eres, a de arriba, do medio? A segunda maior. E ti deuche pena ter que virte para Galicia de Argentina? Supoño que ali tienes túas amigas, teus amigos, non? Bueno, era moi pequena, tiña 7 anos, pero sí que o notei bastante coa familia. Eu era pequena, pero teño moitos recordos de Argentina, e sí que costou os primeiros anos, eu sentía a falta da familia, pero bueno, logo crecían aquí, moi feliz. E pois cando viestes para aquí, onde vivíades? Fomos un ano para Carballo. Viviche en Carballo aí, unha maravilla, E logo xa fomos para Culleredo, que é onde estamos agora. E pois fuiste para Culleredo, que é onde estades agora. Creo que está a túa mamá, Sí, está por aí, creo. Onde está? Aí. ¡Ay, qué bonita! ¿Qué tal? Ela sí que é argentina. Ela é de Quilmes ou é de outro sitio? Ela naceu no Chaco, en Argentina. ¿Qué tal? Hola, ¿qué tal? Estoy muy emocionada. Sí, normal, estou emocionado eu. Imagínate tú que a túa filla ten 1,5 millón de euros. ¿Tú eres de Quilmes o no? No. Yo soy de una provincia de Argentina, del Chaco. Pero entonces a tu mamá, a ti sí que te dio pena cuando viniste para Galicia, ¿no? Yo sí, porque dejé mis hermanas, mi madre, mis hermanas.
Yo dejé todo. Bueno, como dice ella, dejé todo. Pero viniste porque la vida allí no estaba bien. Bueno, claro, había como una revolución. Fue en el 2001, cuando fue el Corralito. Del Corralito, ¿no? Claro, que bueno, el negocio... Que el dinero no valía nada. Claro, fue eso. Entonces queríamos darle una vida mejor a ellos. En educación, yo cuando lo pensé más en la educación de ellos. Ah, porque ya venís aquí con los 4 hijos. Sí, los 4. ¿Y cuando llegas a Carballo? Bueno, ahí los anoté enseguida en el colegio. A un mes que estábamos aquí... Pero tuvo que ser un cambio para ti. Para mí sí, para mí mucho. Pero bueno, era todo para ellos, entonces... Oye, y cuando Rosa, tu hija, te dice, mamá, me voy a estar 3 años estudiando 12 horas cada día para preparar un concurso, tú, sinceramente, en ese momento, ¿qué piensas? Yo la apoyé porque siempre ¿Sí? Sí, porque a mí me gustaba mucho el programa y siempre la incentivé para eso, para que vaya así. ¿Pero que podría salir bien o no? Claro, ¿no, Rosa? bueno, pero había que probarlo y ella tiene muchas capacidades, eso es lo que yo veía como madre, mucha capacidad, entonces creí en ella y bueno. Y ahí está. y entendo, Rosa, que a tua mamá se entera por unha chamada, non? De que ganaste o bote. Sí, exactamente. Te llama por teléfono. Me llamaron justamente para decirme que era para... No me dijeron que era por el bote, me dijeron que era para que le dé un ánimo en el que estaba participando. Ah, te engañaron, como que era por Claro, otra cosa. y yo, bueno, estaba trabajando. Y te la pasan ella, ¿no? Y ahí me ponen... Y me dicen lo que pasó. ¿Y lloraste bueno, qué? Claro, no lo podía creer, no, claro. Qué maravilla. No lo podía creer, la verdad que era algo que esperábamos en el fondo, pero bueno, no sabíamos que iba a llegar así tan pronto. ¿Qué pasa? Que aquí también, yo se lo decía a tu hija cuando contacté con ella, que tú viniste de Argentina aquí. Sí. Yo personalmente tuve abuelos, tíos que se marcharon a Argentina y muchísima gente de este país, de Galicia, tiene gente allí. Entonces, más allá de que sea argentino, o sea, hay una conexión muy especial. Mucho, porque hay muchos gallegos. Bueno, yo me casé con un gallego, justamente. Y parte del aplauso que acaba de recibir tu hija ahora, que supongo que estás emocionado con el aplauso, parte de ese aplauso viene también de ahí, de Argentina, y todos los emigrantes que tenemos hay por ahí. mucho. Bueno, la familia de mi marido es toda de aquí, se fueron de aquí cuando él tenía 3 años con toda su abuela. O sea, su abuela y su madre se fueron con todos sus tíos y hermanos. ¿Y qué le comprache, Rosa? Ainda nada. No, di algo le comprache. Sí, algo sí, Teño Rosa. que dicir non, porque o que eu lles quero regalar é a viaxe a Argentina. Claro, sí. Eles teñen que organizar o calendario, non é porque non lles quera pagar. Pero canto tempo hai que non vades a Argentina? Yo hace 8 años, o sea que no. Leva un tempo. Entón, eso é a xestión do calendario máis que dos cartos. Claro, E logo quero facer unha viaxe con eles e os meus irmáns. Ela é a miña irmá, por certo. Ah, tú eres a irmá dela. O pillate aquí olvidada. ¿Cómo te chamas? Alejandra. Alejandra. Sí. O sea, preparar a Atrápame si podes, ou cifras e letras. Vos vai ser un viaxe ben bonito, Sí. de todos os argentinos. Noraboa por exemplo. Jo, cantas emocións tuveche que pasar nestes... No, Moitísimas. nestes días a partir dese día, non? Moitísimas e, sobre todo, vendo as imaxes dende que se grabou ata que se emitiu, foi como un limbo de non saber que sentir. Porque estás aí que ninguén o sabes, ou sabe a tua familia, eu non saía da casa porque non quería interactuar con ninguén que... Ah, bueno, claro. Claro, Pero canto tempo pasa entre unha cousa e outra? 2 semanas. É dicir, Hai 2 semanas que tú sábelo... é que a xente sabe que alguén gañou o bote, Pero sabe quen? Claro. Entón, todos os Se meus foras ti ou- amigos, a xente cercana, sabe que eu terminei a miña experiencia en pasapalabra, pero non saben se gañei ou non gañei. Entón, eu non quedei con ninguén, bueno, estive chovendo moitísimo, xa sabes, o sea que estive na casa Guau, encerrada para non falar con ninguén nos WhatsApps. Pero e que pasaría se lle dis a alguén? Che quitarían? Non, eu penso que había 2 ou 3 persoas que eu sabía que lles podía contar e que iban manter o secreto, pero eu
quería manter a emoción. Eu son moi aficionada ao deporte, que ao final a pregunta que me deu o bote era de deporte, pero gustame moito a emoción das finais da Champions, do Mundial, que vives ese día, que sabes que hai partido ás 9 da noite, estás desde que te levantas a ver quen gaña, que a verse o meu equipo. O sea, che gusta a filoloxía inglesa, o deporte... Bueno, un pouco de todo. No, pero quero dicir que é moi boa mezcla para un concurso, sabes? Sí. Pasapalabra gustaba especialmente porque hai esa, é como deporte de élite dos concursos. Como foi a última pregunta, como era? O gañador do MVP da NFL no ano 68. Mellor xogador dunha liga americana de fútbol, de fútbol que nós chamaríamos de rugby, pero é fútbol, o mellor xogador do ano 68. 68. E ti dixeche en algunha entrevista que o souberas por algo de un parque, como é? Sí, que alguén pensa que había unha placa aí no parque do Burgo Colleredo onde eu xogaba, non é así. No, non? Ese é un sistema de estudo que eu tiña de listas así de cousas que eu quería aprender. Pois, imagínate, quero aprenderme os reis de Dinamarca, pois imagino todos os reis sentados aquí na mesa, por orde, o primeiro, o segundo, o terceiro, o cuarto, e logo, cando eu quero recordar esa información, pois imagino a mesa, pecho os ollos, e imagino aquí o primeiro rei de Dinamarca, exacto. Pois esa lista dos mellores xogadores da NFL eu tiña no parque onde eu xogaba o fútbol de pequena, entón, dependendo do sitio do parque... Exacto. Esa foi a realidade. Tú, por exemplo, cantos ríos de China sabes? Pois de China non tantos, porque Asia quedaba moi lonxe, entón non tiña un poquinho abandonado, pero hai tantas cousas absurdas case que sabes que... A súa mamá sabe o que vai pasar agora? Pode ser, non? Non sabemos. Temos unha sorpresa moi bonita. A ver. Pero moi bonita, non? Sí. Entramos a Eva Iglesias para que traiga su peso. Un aplauso para Eva Iglesias. ¿Qué tal, Eva? ¿Qué tal? Hola. ¿Cómo estás? Muy bien, tío. Dios mío, cheira a carto aquí, 12 horas cada día estudiaba. 12 horas. Que foron 12 horas as que estudiei en todo o bachiller. 12 horas. Bueno, eu en bachillerato tamén, Sabe que pasa? Tamén, eu escoitei varias xente que me dice para que esa xente gustalle moito estudiar, entón, como lle gusta moito estudiar, non lle costa traballo. Non é así. A mí non me gustaba. Eu era boa estudante, pero costaba moito sentarme a estudar. Eu non sabía. Pasei a universidade porque gustábame o que estudiaba e ao final sacaba os exames. Pero de poñerme a estudiar, aprendín con pasapalabra. De feito, eu tirei como 3 meses aprendendo a estudar. Tú, se vas a palabra, diríanche con la A e tú adiós. Mais ou menos. No, a ver, é un mérito brutal e eu creo que a xente se divirte con vos, con xente como a ti, e hai moita admiración, non? Pero eso é bonito tamén, que ao final o mérito non é... Sí que é certo que tens que ter unha base de cultura, pero en pasapalabra hai moito mérito do traballo que ti pons aí do esforzo. Cultura tamén. Sí, pero... Cultura e que non che traicionen os nervios. Non, claro, hai moito que tens que controlar, digamos, pero... Tú de cada rosco, que porcentaje xo sabías antes de estudiar? De cada 10 preguntas que te facían, cantas sabías xa antes? Calquera persona que se enfrente ao rosco, máis ou menos, pode facer unhas 20, 21, que normalmente son palabras que todo o mundo coñece. Que ás veces as definicións son un pouco difíciles, claro. Pero en principio hai 21 palabras que ti máis ou menos soanche ou coñeces. E logo sempre hai os 4 que nos chamamos zarroxos, zarrojos no programa, que son esas 4 que son case imposibles, que ti tes que estudar. Hai moi pouco de aí que ti podes saber por cultura xeral. Moita xente dicía, como coñece ese xogador se nin os expertos da NFL coñecían o xogador? Eu fun estudalo, claro, non o coñecía por cultura xeral. Tens que estudiar todo. Vamos a dar un cariño, non? Sí. Vamos directamente, tiñamos un xogo para nos dar tempo, pero vámonos ir a Patagonia. Ui, pois é onde quero levar a miña familia como regalo. Son dos regalos que queres facer, leválos a Patagonia. Pois eu creo, corrígeme se me equivoco. Sí, vamos a ir a Patagonia, por favor, presta atención á pantalla, porque creo que van a aparecer dúas personas moi importantes para ti. A ver. Vámonos en directo a Patagonia, ás 11 menos cuarto da noite.
Aí temos a Rosy e a Maru, que son túa tía e túa prima, non? Hola, moi boa noite. Hola, Ros. Mira, conociendo lugares para traerte después. Pero, e é verdad que... Ela é túa tía? Ela é a miña tía, a irmá da miña nai. Ah, irmá da túa mamá? Sí. Vale. E ela é túa prima? É a prima, sí, E Maru. canto hai que non vos vedes en persona? Pois mira, non... A Maru, pois 10 anos, creo. Sí? No, 13 anos. Ese é o tempo que hai que tú non vas a Argentina? Non, ela estivo aquí Estuvo en aquí. 2013, pero estivera así ese ano en 2013 en verán de aquí, fora. Logo a miña tía, ela estaba aquí en 2024, cando me chamaron a mí para participar en Pasapalabra, ela estaba aquí. Sí. Non había donde... Vamos a ver se nos escoitan dentro da Patagonia. Moi buenas noches, buenos días dentro da Patagonia. Buenas tardes. Que tal? Acá estamos, emocionada. Hombre. ¿Viste a tu hermana? Sí, ya hablamos casi todos los días por teléfono con ella y en 2024 estuve visitándolas ahí por primera vez, conociendo el lugar donde ellas habitan y bueno, nada. Vaya crack esta Rosa, ¿eh? ¿Cómo? Digo, vaya fenómena. Rosa. Sí, sí, es... Nada. Digo, ten que ser... vai ser un viaxe. Non tedes data ainda do viaxe? Non tedes data para ir? Aínda non, porque temos que ver a ver cando cadramos todos, e temos que ver tamén o tema do tempo, porque claro, aquí como cando aquí é verán, ali Pero agora é hai, inverno... que temperatura hai en Patagonia ahora? 21 grados. 21 grados. Como aquí? No, hoxe sí. Hoxe sí. Hoxe non hai 21 grados. Acá estamos en verano, pero en esta zona es más fría. Es el sur de la Argentina. Es el sur de la Argentina Pois a y es mí más fría. valía a zona fría. Está en verano aí ahora, ¿no? Sí, está fresco, sí. Mira o sol que se ve aí detrás. Sí, sí, se ve, mira, ahí, en el cristal, ¿eh? Un sol magnífico, ¿eh? Oye, pues esperamos que os juntéis pronto. Yo creo que va a ser muy bonito ese encuentro de la familia, todos juntos. Sí, Dios quiera que no pase de este año y la podamos volver a verla. Pues felicidades. Esperamos con ansias. Felicidades, un beso grande. ¡Con qué ilusión! ¿Cómo? Ahí está, en la Patagonia, en directo, ¿eh? Madre mía, moitas grazas. Como ves a Rosa dentro dunhos anos? Como vai vivir Rosa? Tú tens que ter máis ou menos na túa cabeza un... Vai vivir ben. Sí, pero como? Que vai facer? Tú estás visualizando eso? Pois eu realmente espero poder seguir facendo o que a mí me gusta, que é ensinar, non sei onde, non sei se vou seguir facendo exactamente como fago agora na universidade con estudantes internacionais ou con xente de aquí, non o sei. Pero a mí é unha cousa que me gusta moito, que é compartir esa pasión. Eu sempre digo, non, a mí non me gusta saber. Eu non fui unha pasapalabra porque quería demostrar que era moi culta. A mí apaixoume a idea de aprender. Entón, espero seguir compartindo iso coa xente, non sei se ensinando o que. Podías tamén montar unha academia de xente que queira participar en concursos. Pode ser. Cuidado, Tú non lles cobras, tú vas a porcentaje. ¿no? Tú vas a porcentaje do que ganen, o 20%, pa mamá neste caso. Non sei se deixarían eso... Non sei se será legal. Pero bueno. Bueno, seña como seña, gracias por estar aquí. Non, grazas a Eu sei que hai vosotros. un concurso de outra cadena, de Antena 3, bueno, aquí todos somos traballadores e traballadoras, igual, pero eu sei que neste país hai moitos galegos e galegas E para min estar aquí que é casa. Que teñen moito cariño e sufriron contigo e que les gusta verte aquí hoxe. Vaya crack, Qué maravilla. Rosa, moitas gracias, gracias a túa familia, gracias de verdad. Quedan agora con...